Doble empate e unha derrota na preferente, o Noia firmou Taboas co Castro, o Boiro caeu pola mínima ante as Pontes e o Cidade de Ribeira empatou co Emue Deportivo. Xornada agridoce para os equipos da comarca encadrados no Grupo Norte da preferente, xa que ningún deles conseguiu vencer para sumar de tres. O Noia non pasou do empate no seu duelo co Castro, as Pontes superou o Boiro en Barraña e o Cidade de Ribeira igualou forzas na casa do Emue Deportivo. O Noia rematou a fin de semana sentándose no liderado, xa que a pesar de non poder gañar, aproveitou o tropezo do Boiro para aumentar o seu colchón ata os seis puntos. Os brancos medironse ao castro no municipal Arturo Pereiro, escenario onde os locais complicaron o xogo dos líderes. Ainda así, o consunto estrado por Iván Carril conseguiu rachar a defensa do castro para poñerse por diante no minuto 31 grazas ao gol de Marcos Piñeiro, 0-1 que se chegou ao descanso. Os de Castro de Rei buscaron xas coxegas aos visitantes e no 50 conseguiron empatar o duelo logo de que Rodolfo Periale aproveitara un pase en largo para definir ao fondo da meta do Noia. Os noyeses xeraron novas ocasións para levarse a vitoria, sen embargo o marcador non se volvería a mover. Unha un final, reparto de puntos que deixa o Noia líder con 58 e a 6 do seu perseguidor o Boiro. Os pupilos de Anxo Casal de Rei non viviron o seu mellor encontro. As pontes tende tomada a medida o conxunto do Barbanza e terminou facendo moito dano aos boirenses. Os locais despregaron o seu xogo habitual sobre o verde de Barraña, pero a falta de eficacia de cara a portería rival impediu que sumaran por segunda xornada seguida. Sen embargo, cando se superaba o minuto 25 de xogo, as pontes aproveitou un mal despexe para poñerse por diante no marcador. O Boiro tivo numerosas ocasións para empatar o duelo, pero o Esférico non quería entrar na portería visitante. Cero un final, segunda derrota seguida dos boirenses, que se manteñen no segundo lugar, ainda que o Santirso aperta o poñesa tan só tres puntos. E o Cidade de Ribeira deixou escapar unha vantaxe de tres goles para acabar empatando o partido na casa do Hume Deportivo. Os branquiazubis entraron o terreo de xogo en toados e apenas disputarán tres minutos do partido cando Alberto Romero puxo por diante os ribeirenses pero o moi deportivo, espertou e acurtou distancias no 56. Xa do 71, os seus meses bateron novamente a portería do Cidade de Ribeira e o no 85, e dentro do punto de penalti, chegou o empate. 3 a 3 que reflectía o marcador tras a subir o final, dous puntos que se escaparon ao Cidade de Ribeira que pechou a xornada no noveno lugar. A competición de tensa agora esta fin de semana e volverá ao vindeiro 7 de abril coa disputa da xornada 28.